Mira que bochechas tes neste aquí. Sí. Ai, neste estás cagadiño a Alaska. Fíxate. Mira, Antón Santos, o produtor de Fogar do Barullo. Este Antón Santos... Sí. Ese non tiña un grupo, Antón Santos. Sí, os Papahostias. Papahostias, é certo. E mira, por que non o chamas? Xubilouse, seguro, e... Además, hai moitísimo tempo que ninguén sabe nada del. Vamos a ver, o que é punky nunca deixa de ser punky. Mellor non lle chames punky. Punky. No, nin punky, nin punky. Tens que chamar Antón. Eso era outro tempo, agora xa... A cousa cambiou. Mamá, pero isto que é? Isto é un recuncho de sanación. Pero se estades espidos. Isto é unha sanación, fillo. Nunca teño unha erección. Enhoraboa, Facundo! Fora daqui. Non podemos desaproveitar unha erección natural a esta idade. Fora. Non ides foder no salón. Ai, non. Vamos, Facundo. Fora. Crack! Que alegría, campeón. Límites o humor, quen vai amañar a situación. Alternativa e acción do superheroe de ficción. Peter Brandon. Fin de libre. Vou sorprender a Clara cun planazo. Pistas, bacallau, viño doce e a banear o capasete. Que teño un colega que moveume un hoteliño barato en Porto e aloímos de excursión, como nos vellos tempos, como no Insti. Ai, que boa mestura, Peter Brandon e Portugal. Teño que animar a Clara, porque ten que ser moi duro voltar a casa. E eu son o único amigo que ten, así que teño que estar á altura. Clariña. Un quiño máis para alá. Un pouco máis á dereita e xa tes. Repíteme, por que son eu o que está aquí subido? Pois porque ti és todo un home. Con este corpo non creo que sea o home de ninguén. Aí está. Gústache? Sí, está ben. Non é o típico cadro do hotel. Pintei no eu. Píntaxelo ti. E dende cando pintas? Desde sempre. Pois non sabía. Pero está moi ben, é chulísimo, chulísimo. E agora todo o mundo poderá velo grazas a ti, hombretón. Bueno, tedes que montar unha exposición con isto, Sí, claro. Se este cadro se dá mil voltas a que quera cadro. Está genial. Bueno, podemos deixar o tema, por favor? Sí. Ademais, hai unha cousa que quero comentarche. Ai, sí. Teño unha sorpresa de carallo. Eu tamén. Eu primeiro. Bueno, vale. Aquí. Sorpresa! Que vai ir aquí? Nemo vai presentar un concurso na televisión e eu vou participar. Vas presentar un concurso? Sí, é o máis caralluda que a xente ten que levar unha estrela convidada. Queres ser a miña estrela convidada? Claro que sí. Ben. Choca, Pedriño! É perfecto. Ela pode gañar os cartos e ti saes na tele. Xa, pero eu pensara nunha fin de divertida. Non pasar un día de rodaxe en Pontevedra. Non, claro, ti xa de paso pensarás tamén en practicar o coito, que sí, Non é por iso. Non, claro, non. Escapadiña romántica a Porto, hotel para 2 persoas. Pois non será coito, pero cheirar cheira a foder capitán. Afiador, afiador. Le voy afiando ferrete, afía ferrete. Da igual, o plan fodeuse. Dixo o furabolo sentado na barra. Non sexas parvo, home, que vas a ir na tele. Xa, pero no programa de Nemo. A ver, ti tes que empezar xa a superar o problema que tes con este chaval. Claro. A ver, el pode presentar o programa, pero ti é la estrela.
Claro, ben, eu vexo do seguinte xeito. Ti saes na tele e xa de paso pasas máis tempo con ela. Parece bo trato. É que é bo trato. É bo trato. Sí. É bo Non é trato. mal trato. Non, é bo trato. Boísimo El ten que velo, non acaba de ver, pero é bo trato. Expiramos. Inspiramos. Expiramos. Seguro que non me veo nada. No, que va, le va todo o día así. É o terceiro grupo esta tarde. Pero, canta xente sabe isto? Moi ben, amigos. Isto foi todo. Lembrade de deixar un donativo. Os nosos espíritus teñen que pagar as peaxes no máis alá. Peaxes? Que peaxes? Non sei, o parecer hai peaxes espirituais, non? Así. Que? Que vos parece? Que lle quites os cartos á xente, que nos parece? Fago unha función social. Ah, sí, como un chamán. Por fin atopei algo no que creo. Faime sentir mellor comigo mesma, máis espiritual. Mamá, pero non podes montar unha secta. Mira, aquí hai xente moi maior e están sós. Todos estamos sós. A ver, que tente razón. A ver, Emilia ten dereito a buscar respostas, non? A buscar, claro. E ti? Non ías pasar a fin de a Porto? Xa, pero non podo. Clara vai participar nun concurso de televisión e eu son a estrela convidada. Pois desfruta, fillo. Claro, festa. Conecta co teu animal interior. Este catering é un desastre, moita grasa saturada. Xa é a terceira vez que o chamo. Mira, deixa xa de pensar en Antón Santos. Agora, o que temos é que coidar o teu aspecto. Meu aspecto? A adelgazar, mira, as estrelas recoñécense polo séquito que levan ao seu lado. Como David Amor. Que fais aquí? É a outra estrela convidada. Pero como que outra estrela? Ele é moito máis famoso que min. Pero ti molas moito máis. Como que vou molar máis? Si ele é actor, cómico e ten unhas mans que flipas. Mira que mans teño eu, mira. De quen falades? De David Amor. É como a versión premium de Pedro. Ah, moitas grazas, Non estarás celoso. Está fodido porque non é a única estrela. Oh, Pedriño, non te preocupes que tes a miña estrela, Mua. Peter Brandon. Os de maquillaxe dixeron que me quitaran os brillos, pero aquí hai unha estrela. Ei, imos gañar cartos, Ai, Pedro. Clara, Sí, imos poñer o micro. sí. Agora veño. Gusta chisto? David Amor, en serio? A que sí? Está saindo caralludamente. Non, ele é famoso e eu son a puta risa. Xaume, pero sabes como vai isto? Non hai pasta para dúas superestrelas. Pero, ei, ti tamén és un dos grandes. Xa, pero mira, despois do dos mestre non podo quedar mal. Ti tranquilo. Non vai pasar nada, todo é moi fácil, é para todos os públicos. E se tes algún problema, avísasme. Tamén son o produtor executivo, sabes? Esa camisa, encántame. Vos, que tal? Non nos presentaron, son David Amor. Ola amigos, benvidos a Ven cun famoso e gaña moitos cartos. Esta tarde estamos na maravillosa cidade do Lérez, Pontevedra. Boa vila, dá de beber a quen pasa e moitos cartos aos nosos concursantes. A miña dereita está Clara. Como estás, Clara? Moi ben. Como estás? A miña extrema dereita no noso box está Peter Brandon. Pedro Brandariz, estarías coñecendo a Clara. Que contas dela? Bueno, pois chamase Clara e estudiamos xuntos, Moi ben, Pedro, moi ben. Foches á escola, claro que sí. A miña esquerda está Rocío. Que tal, Rocío? Moi ben. Moi ben. É o que nos interesa. A extrema esquerda, onde están as boas cousas, David Amor. Un forte aplauso. Pedro está ao borde do infarto. Cando está nervioso, fai un xesto característico, ten este tic. Pon a man na orella. Nin conta se dá, pero parece Juan Luis Guerra. Sube la bilirrubina, ai. Pero non son para eles, son para ir facéndolle a xente de Pontevedra. Quen consiga máis acertos en 2 minutos, gañará a proba. Estades listos? Sí. 3, 2, 1, 0,5, 0,4, 0,3 período... ¡Tempo!
límites o humor quen vai amañar a situación. Alternativa e acción do superheroe de ficción. Peter Brandon, Peter Brandon. Se a comedia vas cambiar, crear unha revolución, prepárate para loitar e acadar a tua misión. Peter Brandon, Peter Brandon. Tes un don, un superpoder para falar coa xente. Son un público agradecido. Sobre todo os vellos. Eu ti sempre fuches un pouco vello. Cambio! A primeira vez que me chamaban vello. Víctor, que clase de masaxe é esta? Tranquila, é unha técnica familiar. O meu avó era fisioterapeuta. Bueno, máis ben o que no chamanismo cultural galego se coñece como albeite, compoñedor, bruxo. Este superpoder foi pasando de xeración en xeración dentro da miña familia, como o rollo do lobisome. Oye, é que me sinto como violada. Iso é normal. Pero non está mal, Antón, son Pedro Brandariz. Non sei se te lembrarás de min, pero ben, se te lembras, podes chamarme este número. Grazas. Está velopetando. Bueno, imos tendo sorte. Como ves? Como ves o qué? Que como estou facendo? Son gracioso? Estou cruzando a liña demasiado? No, estás ben, estás ben. Quizás un pouco sobreactuado, pero... Un pouco sobreactuado? Bueno, non me fagas caso. Ah, que non che gusta dar consellos, é certo. É que os consellos non valen para nada. Ademais, ti tes traballo e eu non. Ti deberías darme consellos a min. Pero, Pedro, eu admírote. E aquí a ninguén lle importa a comedia. A ver, tes que tomalo con calma, de acordo, hasta agora está sendo máis gracioso que simpático. Non teño vos chistes ou que? Non son os chistes, é a actitude. Son eu mesmo. Pois non sei se está en ti mesmo, A xente di eso porque non funciona. Que rapaces? Programón, Vento nas velas, camarada. Para despois. Correcto! Graciña, Luis. Nora boa, rapaces, dende logo que non era doado sacarlle a palabra serrucho. Así que a ver que fan agora Pedro e Clara. Sabedes a quen ides chamar? Pois, despois de pensalo moito, imos chamar a alguén que ti coñeces. Alguén que eu coñezo. Non será a miña nai. É broma, mamá. Quérote. Imos chamar a Touriñán. A Xosé Antonio Touriñán, o mellor cómico de Galicia despois de Feijóo. Tedes que lograr que Touri diga a palabra xouba, pero tédelo que lograr sen saber que estades nun concurso, de acordo? Xouba. Perfecto. Imos alá. Teléfono listo? Sí. Chamamos! Hola, Touri. Estou aquí con Clara. Estou no coche aquí con Marcos, Estate escoitando. Hola. Temos unha pregunta para vos. Escoita, agora non é bo momento. É un momentiño nada máis, Touri. Perdoa, Clara, estamos un pouco de lío. Só tedes que dicirnos o peixe que comemos no bar de Moncho. Que peixe? Pedro, agora non temos tempo. Sí, no bar de Moncho. Mira, vou ter que colgar, esperamos unha chamada, vale? No. Dinos o peixe, só o peixe. Peixe o que nos deixaches no mestre Mateo. Marchas sen decir nada e agora chamas como se nada. A ver, non entendedes. Veña, xa falamos. Todo o mundo se pon en ridículo alguna vez. Xa, pero nós imos a ir nos zappings. Non hai problema de zap. Para ti. Hola. Hola. Non tens nada máis forte? Sí, nesta mochila teño de todo. A ver... ron. Toda clase de pirulas que pillo en Portugal. Whisky. Aguardente caseiro. Deixate de parvadas. Vaste botar a bebida só porque as cousas non saíron como a pensabas. É porque se non ia beber. Mira.
o deportista e a cachonda. Parece a miña clase de gimnasia. É moi pequena para ele. Calquera pequena para él. Terá pirola grande. Que dis? Din que é proporcional. Mans grandes, pirola grande. Seguro que él é a excepción. O 0,01% que ten problemas para agarrala con esas supermans. Un momentiño de atención, por favor, un momento de silencio. Como vedes, están caindo chuzos de punta aí fora, ou seja que por hoxe temos que parar. Non pasa nada, temos plan B. A provisión non é moi boa, ou seja que deixámoslo para mañán. Co primeiro raio de sol. Dormimos no hotel. Paga a produción. Do meu peto. Desculpad as molestias, ou mellor, degustade as molestias. Guau! Que flipe. Parece que imos ter que dormir xuntos. Se queres podo cambialo. Non sexas parvo. Esta noite serei a señora Brandon. Ao final nin tan mal, Fin de divertida, noite de hotel gratis. A banear o capacete. Como? Nada, que vou tomar algo ao bar, así tes un pouco de intimidade. Vale. Así podo masturbarme. É broma. Xa o fixen para mañá. Pedro, é broma. xa. Vos vides tamén tomar algo? Tía, que che parece, Rocío? Está boa, Non sei, a verdade. Non sabes? Que pasa, non che gustan as mulleres? Mira, podes deixarme tranquilo. Vale, perdón, que eu só quería falar con alguén. Xa, é foder que rapaciña. Parece que che molesta. Non, o que me molesta é xente como a ti, que vai pola vida en plan estrellita. Por querer foder? Eso en plan estrellita. A ver, un tipo solteiro, novo, e Rocío está moi boa. Xa, estás namorado dela. Pois claro que non, eu só quero foder. E polo que vexo, ela tamén. A ver, se ti non podes foder ca túa, non é miña culpa. Venga. Peter Brandon. Peter Brandon. A ver, que queredes? Pedro, por que nunca saímos de festa? Porque non te aturo. Tes toda a razón. É sábado, tío, nunca facemos nada divertido. É iso que somos cómicos. Quero estar fresco para mañán a suar a Clara. Ei, ti si que és un amigo. Ao final, tes a túa noite de hotel con Clara, Como? É que a Pedro gustalle Clara. Gustache Clara? Non, é unha amiga, máis nada. É unha amiga que lle gusta, entendes? Es que non. Que putada. Que putada por qué? É unha tía caralluda, tío. Xa, pero vai marchar. Como que vai marchar? A onde? Non sabe. Non cho dixo. Non me dixo que? Que se apuntou ao concurso precisamente para gañar pasta para marchar. Esta é a súa cara de... Non teño nin idea do que me falas. Marchar? Espero que non che importe que escoller ao lado da cama. Non, tranquila. Vas dormir vestida? É que eu son moi friolero. En que pensas? En que pensas ti?
Nas fanecas. Sí, sabes que cando se sienten ameazadas soltan o pincho. E ti non estarás en perigo agora. No. Espero que me respetes, Ti en que pensas? En Berlín. Xa sei, sempre falo do mesmo. No, si está ben, a min Berlín gustame moito. É que... Non é que bote de menos ter parella, nin nada diso, pero... En Berlín sentíame libre. Vale que non me gustaba o meu traballo, pero... A quen si? A Hitler? En Berlín tiña a sensación de que podía empezar de novo cando quixera. E agora tamén. Ai. Pedro. Dime. Cal é o teu soño? Pois... ser cómico, ter un late night, por exemplo. Por encima diso, que é o que queres de verdade? Pois ser recordado, ter un late night como Letterman, estar na tele 30 anos. Eu quero ser alguén. Bueno, pois iso podes conseguilo. Que va, é moi difícil. Traballas no que queres. Coñeces xente. Sí, iso sí, pero... Tes moita sorte. Que non é doado, Non sei que lle pasa a xente como a ti. Estás no teu... no que queres, non? Na túa paixón. Xa, pero iso non é todo, Eu o que sei é que iso é o único que un escolle. O resto é... O resto non dura. O amor. Todo mundo quere facer unha tolería por amor. Para que? Para enchelo vacío. Pero antes tiña parella e sentía o mesmo vacío. Xa, pero tiñas alguén que te quería, polo menos. E ti non? Xa sabes ao que me refiro. O amor non é verdade. Un para o tempo por amor e despois que? Pois nada. Que o tempo pasou e todo o que querías está máis lonxe. Síntome máis cómoda nesta habitación de hotel que na miña propia casa. Tens que darlle tempo, precisas tempo para adaptarte a Galicia. Non sei. No fondo creo que sempre sentín que este non era o meu sitio. Galloso! Non, o produtor de Fogar do Barullo era Antón Santos, polo tanto a gañadora é Rocío! Claro que sí. Mirade que felices están eles e que tristes estades vós. Que pasou? Xa está, non pasou nada, fillo. Casi quedo no sitio. Fumamos un pouquiño e non lle sentou alá moi ben. Tens unha pequena pálida, non? Mamá, non lle podes dar de fumar. Foi só un pouquichiño para relaxarnos. Mira, deixes de comportarte como unha nena cativa, Pedro. Mira, non empeces outra vez, Xa sei que son injusto, pero que é miña nai.
Xa, a ver, eu entendo iso, tamén sei que tes aí moitas cousas na cabeza, non? Que estás como moito... Sí, teño un mogollón de traballo, Claro. E eu tamén quero ser feliz e ser espiritual e todas esas mierdas, pero... Xa, a ver, pero é distinto, Pedro. Non é distinto. Non é distinto, ela é mogollón de egoísta. No, vamos a ver, que non quero facerme aquí, sabes, o listo e tal, pero non, que eu a tua nai coñezo a dende vai moito, 8 anos de relación, é unha relación especial, temos serendipia, non? Xa, pero non eres o seu fillo, e eu sí. Pero temos serendipia, que quero dicir que ela, a mí vaime contar cousas, pois, que a ti non, entendes? Xa, como que? Como que, pois... Como que ten medo. Sí, como que veo o final moi preto, Sí, mira, tes razón. Non te fagas o listo, porque non tes ni puta idea da miña nai, Non a coñeces para nada. Non tes ni puta idea, tío. Pero que ni puta idea. Pedro, que sí. Pedro, por favor, escoítame. Ni puta idea. Ni puta idea. Puta idea. Por que non apagas a... Antón Santos. Déixeme dormir, señora. Vamos, fora. Fora de aí, señora. Fora. Ya estamos en casa, no tenemos nada. Nobody move, nobody get shot. Avistamientos en el cielo gris. We did it like this. Veo el skyline, no shine que perseguís. La acción que salga Amaro pa' acabar pagando caro. Yo ya jodí lo que quería, aparta que disparo. Plástico, bags, máquinas obsoletas. Amor láser contra sus mentes con bayonetas. Círculos en el maíz, terrorismo iraní. Vivo a contrarreloj como Marco Pantani. Vacío por dentro, algo tenía por ahí que ya no encuentro. Un matemático de bloque, no quise ser clocker. Chavales de los projects con caras de póker. Los hombres ya no juegan, hacen mierdas pa' comer. Historias oscuras como las de Bram Stoker. Crying